Ao PP convenlle gobernar Galicia, claro que sí, pero o importante é que a Vigo e a Galicia non lle convén que goberne o Partido Popular. Non nos convén e non nos interesa. O único que o Partido Popular hoxe lle ofrece a Galicia é inestabilidade, incertidume e inseguridade. Eu vos digo, un partido que está en crisis non pode gobernar a crisis, non pode gobernar un país, non está en condicións. En tempos de crisis, o primeiro hai que ocuparse dos parados, dos pensionistas e dos traballadores. Deso hai que ocuparse en tempos de crisis. Este país non pode ser gobernado por un líder como o señor Núñez Feijóo, sin valor e sin valores. Sin valor e sin valores.